agora mesmo temos que falar doutra persoa que é un terremoto, pero neste caso televisivo, e ademais é un celestino de Galicia inteira agora mesmo, porque Paco Lodeiro, que estrea o mércores que ven O amor está en Galicia, e temos moitísimas ganas de ver que nos trae. Pero non sei se sabían que Paco Lodeiro, antes de ser celestino por antonomasia galego, xa namorou a todos os galegos e galegas. Fai 32 anos debutaba na televisión de Galicia co programa, co magazín Café Café. É o certo que dende aí xa non parou, pero escoita que fixo os seus pinitos, ademais de cantante e imitador. Vamos, un crack. Bueno, boa tarde, moi benvidos. A tempada 1993-94 estreou un novo magazín de tarde na TVG que, ademais, supuxo o debut como presentador de Paco Lodeiro. Xa se asomara a nosa pantalla como cantante, pero un xiro de guión inesperado fixo que fora elixido in extremis para acompañar a Tete Delgado. Eu son socia mayoritaria e o socio minoritario, por tanto, o que obedece, obedece, o que non... Non era este o típico programa vespertino. Certo é que había entrevistas e música, e ata Santoral, Hoxe é San Mateo. na que os dous comunicadores rifaban continuamente e Paco exercía de sedutor empedernido, Eu creí que querías casar conmigo, Adela. o que provocaba os celos de Tete. Ten que estar farto de homiños, como a ti, Paco. Perdoa, o Miño é un río, Eu de o Miño non teño nada, Pero ao final, grazas á música, Paco conseguía entenrecer a súa compañeira e un baile arranxaba todo. Efectivamente, Lodeiro non abandonaba a súa faceta de cantante no programa e de repente collía o micro e lanzábase con algún tema eminentemente romántico o que propiciaba unhas miradas á cámara que deixaban abraiada a audiencia. La mirada de desamor. Por esta cafetería de cartón pedra pasaron moitos invitados e varios colaboradores que despois acadarían unha fama desbordante, como Boris Izaguirre ou Roberto Vilar facendo de veciño, cando en realidade era o primeiro copresentador previsto. Cando rematou a tempada, Paco, o Paco da ficción, deixaba o bar para dedicarse á música. Como me gusta, xa sabes que o de a música e tal, eu teño confianza e teño que intentalo. E Tete, a socia mayoritaria, tiñalle unha sorpresa, a presenza do seu admirado Sito Sedes. Cautivado por la historia. Así finalizaba a súa andaina un programa que ofreceu unhas tardes distintas e que hoxe podemos lembrar como o primeiro paso dun rapaz que era enxeñeiro técnico de informática de xestión que quería facer música, pero a vida levouno polo mundo das varietés e hoxe é presentador e produtor televisivo. Un café que veu cargado para Paco Lodeiro. Paco, estás disposto a enfrontarte ao teu pasado? Teño un problema, que eu teño varios pasados. A ver se me toca algún pasado que teña un máis ou menos presente. Espera un momento, porque acaba de chegar el xa por fin. Hola. Café Café. Este é o primeiro programa de Café Café. Aí estaba Xerardo Rodríguez, magnífico realizador, mellor compañeiro. Ali estaba tamén Carlos Sedes, agora director de referencia en toda a ficción nacional. María Teresa Delgado, Tete Delgado, Paco Lodeiro. Un dos guionistas do programa era Boris Izaguirre. O presentador do programa decidiuse 2 días antes. A min chamáronme de víspera. Pero cos anos souben que ata o venres había alguén que pensaba que ele ia ser o presentador. O que iba a ser, despois seguiu colaborando no programa, e era Roberto Vilar. Señoras e señores, vou cantar. Bueno, esta é un himno para a xente do equipo. Esta canción foi a canción do que iba a ser un culebrón, logo foi unha TV movie, escrita por Boris Izaguirre, e eu fixen a canción. Como te chamas, tío? Eu chamo Andrés. Aquí está Roberto. Pois Roberto, que, insisto, ele ia ser con Tete e a parella que iba a presentar, eu non o souben. Pero logo despois quedou de colaborador e coñecémonos aí. Quer decir, esa foi a primeira vez que nos vimos. Esta é a sorpresa, Paco. Vamos a ver, Sito Sedes, na miña adolescencia, Sito Sedes era o vocalista dos Satélites, o cantante da mellor orquesta. Entón, para min era un ídolo. Eran momentos moi máxicos. Cal é a túa reacción cando te das conta de que pasaron máis de 30 anos disto? Aquelo era unha suma de paixóns, quer decir, todos tiñamos moitos menos coñecementos previos que agora, tiñamos non había facultades que ensinaran as profesións, non? Pero todos tiñamos unhas ganas enormes de facer cousas. Como era a relación con Tete entón e como é agora? Bueno, eu adoro a Tete.
Non temos unha relación de vernos moito, porque do Café marchou para Madrid, estaba claro que ela tiña que triunfar, porque ten un portento. Estabas tan seguro de ti mesmo como parecía ou disimulabas moi ben? A resposta é, eu traballo nesto porque fun votado para adiante. Eu son como se me ve, falo moito, incluso falo máis fora da tele que dentro, imagínate. Esa é a filosofía, non? Ser votado para adiante. É que